Moi boas. Veño falar mal, veño falar cousas que molestan, vale? Que teñen que ver con isto da perda de falantes do galego, que está todo o mundo falando diso. E dis, ti non podes... Non, pero eu veño falar para quen fala diso. Sí. Non dicir unha cousa que hai moito tempo que non se pode, porque ofendes a élite. Ben como empezo a élite, porque como en todo no tema de falar galego hai unha élite e pois estamos señoras que o falamos porque é o que sabemos falar. É que xa me quentei, xa ando sempre quente, pero bueno, daquela. Eses creadores de contido que están agora aí rosmando na rede, ai, perdemos falantes. Ai, as políticas lingüísticas, que mal feitas están ben feitas. Teñen unha finalidade que é o exterminio da lingua e fanas ben, porque está funcionando. Isto xa, primeiro hai que falar ben, non é están mal feitas, están ben feitas. Están feitas para un fin e funcionan. E agora pregunto-vos, creadores de contido, vos creades contido, así un pouco como a xente que iba ao Gran Hermano, que era para ter un traballo na televisión, estades creando contido para que vos dean traballo, para facer os vídeos para a Deputación, para dar o curso de non sei que organiza non sei canto. Eso é o que estades facendo. YouTube é unha rede social. É como cando ti vas ao Twitter e dis mierda, pois espera un vídeo saindo ti. Pero xa colocades este tema de como é contido en galego, xa hai que ser técnico da TVG, montar un vídeo espectacular, non sei que. O contido mellor ou peor son a xente, o máis da xente que ten un pouco de relevancia no contido de gallego son gallegos falando en gallego, de ser gallegos en Galicia e así. Porque despois danvos o traballo que lles encaixa nesas políticas de exterminio da lingua para que saiades vós dicindo, que bonito todo, aquí, falando na nosa lingua e non sei que. Porque necesitan facer como a ben, que lles importa, e vos colaborades. Si, vos colaborades. E facedes un contido ao xeito para iso. Eu pregúntome, eu estou enfadada con Melody, a de Luz de Tea, mais eu estamos enfadadas. A veces pregúntome por que Melody nunca levou nada no Youtubeiras, nada. Unha tipa que vive aí na Mariña, señora gallega que fala gallego de toda a vida, que tal. Mira, desde que se di castelanismos, que se así non se fala, que non sei que, facendo un contido caralludo, tratado cunha sinxeleza alucinante. Non, porque non vos encaixa no perfil. Non vos encaixa no perfil. Daquela, hai un montón de xente en Galicia que non ten gana de falar de vivir en Galicia. Porque é que parecedes a Ayuso, joder, falando de Madrid. Non, isto tamén había que decirlo. Que ela sigue facendo contido, pero hai xente que di directamente non o fago. Porque, a ver, é a rede, é que todo o mundo quere ese feedback. Todo o mundo quere ese feedback. E, ao mellor para facer contido tamén queren un premio. Non, pero o premio despois das youtubeiras sempre o levan 4. E diredes, unha vez metedes algúns porque son moitos premios. E como non podedes repetir no ano que ven, pois alguén máis hai o que dar. E despois xa ven este, dallo a outra, dallo a outra, dallo a outro. E veña, pim, parece o vosso jarijolo. Non, parece o voso jarijolo. Que antes xa dixen na rede, cando aquí en Carballo medio se boicoteou a gala porque é o voso jarijolo. Pois é o voso jarijolo, joder, non será mellor xa que vos fagan unha transferencia. Non, esta é unha realidade.
daquela vos tamén colaborades en iso. Digo vos máis, sabedes como se ve isto desde fora? Pasamos de que era esa lingua de falar por aí, as vacas entre as vellas, a que é a lingua dunha élite. Si, é a lingua dunha élite. E nesa élite colocan aquí nun museo, para que a vexades aquí. Galego existe. Non, que existe xa sabemos. E vos colaborades diso. Isto é unha realidade. E desde fora vese así. Parece que para estar aí teño que ser unha señora moi culta, cunha formación así espectacular, ter os pelos de colores ou cousas de galeguistas, levar unha tote bag, mierdas. Parece que é que non podo levar uns zapatos de tacón e un bolso con unha cadea. Non, así. Sodes un perfil, cona. E a imaxe para fora é iso. Hai que dar o perfil. É así. Daquela, a min faced o que queirades. Porque eu estas cousas xa as digo porque eu non quero ser do Garijolo. Nunca quixen. E cada día menos. Pero é así. E agora ainda ven esta cousa queer. Non, agora ven esta cousa queer. E de repente xa imos falar de lingua, Galicia, diversidade, cousas raras, e imos deturpar a lingua. Non, imos deturpar a lingua. Mira, non me iba a dicir, pero vou non dicir, falando en neutro, dunha maneira inventada, en todas as linguas, non só na nosa, porque como no galego, Dios mío, non hai fórmulas neutras, non, porque agora hai chaiñas por aí, cobrando diñeiro público, por enseñarlle a persoas que estudiaron filoloxía galega a falar en neutro. Carallo! Agora xa se viran os paxaros ás escopetas, xa ven un cheiñas calquera dicirlle aos filólogos que xa eran tocacollóns, un bico pos que están no meu corazón, xa eran tocacollóns, pero agora, teñen que aprender a falar en neutro. Esta é outra, vamos deturpar a lingua porque hasta se meteron na AGAL, que xa non era tampouco unha academia moi grande, non tiñan que facer unha nave no polígono para se reunir porque non cabían. E aínda non conseguiron a norma escrita, pero agora xa queren que sexa inclusivo, xa é inclusivo. A lingua xa é inclusiva. Hai que aprender a usala. Isto xa era, tampouco non o iba a dicir, pero agora xa o dixen tamén. E aí xa acabades ca lingua tamén, porque entre deturpala e falar mal, e poñer o carro diante dos bois, porque agora, ainda non a falan, mira, a criaturas xa na falan, xa na entenden, xa lle falas unha señora así como a min que fale un pouco así puro, xa non me entenden. A norma é unha merda. Queremos o reintegrado, que eu non son reintegracionista, pero xa sabedes que vos compro bastante ben eso. E ainda non chegamos aí, e xa imos... É que non sei, é que é toda unha fantasía. Pois aí tamén. Non, aí tamén estades fodendo na lingua. Sí. E todo... E dígovolo de corazón porque vos o que queredes é figurar, cobrar, e efectivamente facervos como facer a lingua vosa, virnos corregir aos outros, que non me corrijades, porque eu xa o falo, e se non falo ben, eu que sei. No español hai xente co laísmo, la dije. E non por eso non falan español, ni nadie lle di cala a boca, que non falas ben o español. Pilládelo. E facedes esa élite, pasou de ser de falarlle ás vacas a ser unha cousa que de cara a fora é unha élite, falando unha lingua.
mal, ás veces falando a mal, igual, porque che está correxindo a ti, que isto ás veces dixo, estáche correxindo a ti porque dixaches jueves, ou corregir, que eu digo moito corregir, e despois di outra cousa, pero non lle digas nada. É que aburrides, é que facedes mal. E isto é a merda de imaxe e a merda que facemos un jarigolo dese difundir o galego, pois porque quero estar aí como se a lingua fose miña e eu soubese máis que a ti. E digo por máis, isto é moi evidente e xa remato, cando o exemplo de Carballo, Carballo mola tal, mola. A vos mola vos cando vides ao Interplay e vos pagan por vir. E aquí, o ano pasado, no final do inverno, houve unha cousa que eu me quedei moito, co tema da regueifa, que se fixo a Liga da Regueifa, que é para ir aos bares a facer unha liga aí a regueifar, iba a decir a competir, o que é regueifar. Participaron 4 da volta, porque non se pagaba, nin había un premio económico, porque vos lo digo que se pagasen ou puxasen un premio económico, viña máis xente, pero Dios mío, non ides vir a Carballo mola, pero que che paguen por vir. Sí, é así. Pois mira, xa estamos nós aquí, tampouco non teremos que pagarlle a xente para que veña aquí dicirnos cousas, xa as decimos nós. E iso foi moi evidente. Cando queremos coller calquera cousa e poñela no contexto e normalizar, que isto é unha actividade de normalización moi ben pensada, hai que normalizar. E se agora temos a regueifa e hai xente regueifando na zona, normalizar é coller e levála aos bares e os espacios de socialización é que se regueife, sí? Para normalizar non había nadie. Non, para normalizar non había nadie. Para cobrar, sí. Non, para cobrar, estades todos moi disponibles. Para normalizar, non. Non pensade nisto. E agora xa o dixen. Ainda podía dicir máis cousas. Sí? Parade de vos queixar, se queredes cobrar de quen fai as políticas para exterminar a lingua, calada a puta boca, polo menos. Non, calada a boca. Seguide colaborando, cobrade, figurade, dicide a merda que queirades. Sí? Non, está moi feo mordela a man de quen che dá de comer. Se queredes colaborar con eles, calades. E nada máis, isto dixeno eu, porque eu non quero colaborar con eles. Xa non me van chamar tampouco. Acabo. Sabedes por que me dixo unha vez unha persoa, en plan, digo, a mí non me chaman, pero que me dá igual. Díxome, sabes por que non te chaman, Eva? Porque che teñen medo. Porque ti sempre dis o que pensas. Amigo. E digo gratis, eu aquí de balde. Non, eu de balde solto isto e quedo máis contenta que a Dios. Como o vedes? A mí non me compensa dicir o que queren oír para colaborar no exterminio de todo. Ai, Dios mío. Ala, vou facer cousas. Bicos ou o que queirades. Non tiredes co móvil por verme dicir estas cousas. Que o móvil é vosso. Non, e despois tedes que facer vídeos para a Deputación para poder cambiálo, para cobrar o carto.